A miña pequena mercería é o título da nova mostra do outono fotográfico da Casa da Xuventude de Chantada. A obra é cousa do carballinés Manolo Celta, que logrou plasmar con moita gracia os pequenos obxectos dunha longa tradición familiar grazas á súa afición pola arte da fotografía. Se onte nos achegábamos a Alberto Pereira e a súa fotografía de rúa en branco e negro, hoxe é o momento de contemplar as imaxes do detalle nas que cobra algo máis de protagonismo a cor. Este é un homenaxe pois á familia celta, que a miña familia, que levamos 70 anos cun comercio no Carballiño, dedicado pois a eso, a mercería, que esas cousas pequenas que non lle damos importancia, pero que todo o mundo ten na casa. Entón, pois, surxiu a idea pois empezar a facer unha cousa pequena. De feito, creo que a primeira que fixen foi a que ten o cartel, que esta mesma, que era un dedal cunhos pequenos abalorios, cun avalorio de colores, non? Entón, isto fixenlle unha especie de caixón, de caixiña de cartón recoberta de papel negro, aproveitando un pouco a luz da ventana da casa, pois, cun macro, empecé a facer algunhas cousas, non? Pero empezaron a gustar, sobre todo a realidade de ver o fondo negro, empezoume a gustar, entonces, pois, dixen, non, vou facer un tema concreto para o outono fotográfico, pois, dedicado, efectivamente, a eso, a miña pequena mercería, non? No fondo, trátase dun agradecemento e dunha homenaxe. Darlle as gracias a estas pequenas cousas que non lle damos importancia, porque durante 70 anos pois estuvemos vendéndoas no noso establecimento, que tanto a meu pai como a min, a toda a familia, pois nos diu de comer. Entón, bueno, é un pouco un homenaxe a eso, non? Como podedes ver, pois hai desde dedales con agullas, hai cremalleras, hai broches, hai corchetes, cousas pequenas que realmente ao mellor agora empezaste a fixar e dis, oye, pois mira o que está aquí posto, non? Unha agulla cun perlé, unhas pequenas cintas, e o contexto, digamos, pois é eso, esas pequenas cousas cun pouco de macro que ao velas, pois, daste conta de que teñen a súa beleza tamén, non? Manolo Celta ven precisamente de pechar este negocio familiar nestas datas. Despois de 52 anos ao frente do establecimento, meu pai empezou no ano 43, despois seguín eu, coincide que este mes pois pechei o establecimento, acabouse a etapa de traballo, ora pois podome dedicar un pouco máis á fotografía, e isto pois, digamos, é un pouco complemento a esta etapa, non? Realmente as cousas pequenas teñen a súa beleza, bueno, e a min gústame moito ahora mismo pois poder expresar o meu cariño con esta colección que quizá fixen é das coleccións que levo feito con máis cariño. Celta foi comerciante, pero tamén fotógrafo de paixón dende hai tempo, e grazas ao gusto por esta arte achega unha mostra tan singular e curiosa como esta. Xa levan moitos anos. Nós temos un colectivo que é a Asociación Potiños en Carballiño, que leva desde o ano 82, que, bueno, eu son socio fundador, empezamos funcionando, e tuvo, pois, as primeiras etapas, pois, sobre todo da fotografía analógica, pois era un pouco unha aventura, non? Ahora mismo, calquera podemos facer 100 fotos, e se nos gustan, pois, eliximos dúas, e se non borrámolas, non pasa nada, o coste é mínimo, pero a fotografía, digamos, con letra mayúscula, pois quizá fora aquela etapa, non? A etapa en que tú primeiro buscabas o tema, logo elixías a luz, logo facías dúas ou tres fotos, non podías facer moitas máis porque senón o coste disparabas, logo revelábales. Eu moito tempo tamén dentro da asociación tiñamos tamén un taller de fotografía en blanco e negro, revelábamos nós, e logo, pois, despois desto, vías no carrete se había alguna foto que che gustaba, non? Entón, pois, todo isto era unha aventura que un pouco te obligaba tamén a ser un pouco máis preciso na hora de buscar e de facer fotografías, non? Ahora mismo, pois, tratas de transmitir isto mismo a fotografía digital, pero ves que é moito máis fácil, pero, bueno, a recompensa tamén é maior. Agora, xa xubilado, poderá dedicarlle aínda máis tempo a captar imaxes de xeito creativo.
Paga a pena chegarse a visualizar esta colección de 24 fotos que amosan eses pequenos detalles da labor de costureiras e sastres como dedais, agullas, broches, tesoiras, fíos, cremalleiras, ganchillos e tantas pequenas cousas do universo dunha mercería. Arte do cotián e poética das pequenas cousas ata o 25 de novembro na Casa da Xuventude.